A Fonsagrada postúlase como un dos destinos rurais preferidos polo turista que se achega a nosa provincia. E non só iso, senón que figura no ranking entre as 50 capitais rurais de España máis demandadas polas persoas que buscan facer turismo rural. Así, o reflicte a web Club Rural, número 1 en aloxamentos rurais do noso país. O portal fixo unha selección por provincias dos concellos máis buscados no último ano polos seus usuarios, e o municipio fonsagradino resultou ser o máis atractivo en Lugo para irse de turismo rural. Os promotores desta páxina, con 200.000 seguidores nas redes, destacan da Fonsagrada atractivos como o Camiño de Inverno, o seu interesante patrimonio arqueolóxico e a súa privilexiada situación na montaña luguesa. Clubrural.com é o primeiro portal dedicado á promoción do turismo rural en España e Portugal, poñendo en contacto desde hai máis de 20 anos a viaxeiros e propietarios. Dispón de máis de 13.000 casas e hoteis rurais, incluindo centros de turismo activo, e calcúlase que reciben ao ano 15 millóns de visitas.